de novo, imos ver agora as oracións subordinadas, porque no anterior tutorial vimos as coordinadas e as bipolares. As subordinadas deixámolas para este tutorial porque son distintas en canto á súa estrutura. Nas oracións anteriores, bipolares e coordinadas, se lembrades, o que tiñamos eran dúas caixas que están situadas ao mesmo nivel e unidas por un nexo que tamén está ao mesmo nivel que esas dúas caixas. Aquí, en cambio, que temos é unha caixa e dentro desa caixa outra. Esa caixa que vai dentro doutra máis grande e principal sería precisamente a oración subordinada. Por iso se chama subordinada, porque está subordinada a outra oración principal que é a que a mantén, a que a sustenta. Pois ben, dentro das oracións subordinadas temos as oracións substantivas, as adxetivas substantivadas e as adverbiais. Para algúns autores, estas, as adxetivas substantivadas, deberían ir tamén dentro das substantivas. Nos seguiremos a clasificación tradicional e falaremos das adxetivas substantivadas nun bloque aparte. E agora, imos velas unha por unha. As subordinadas substantivas chámanse así porque desempeñan a mesma función que pode desempeñar un substantivo, é dicir, poden funcionar, por exemplo, como suxeito, complemento directo, complemento indirecto, vale? É dicir, coinciden a función das substantivas ca que poidera ter calquera substantivo dentro da oración. Todas as subordinadas poden sustituirse por unha palabra, e isto hai que controlarlo moi ben porque, dependendo da palabra pola que substitúas esa subordinada, pois pode ser dun tipo ou doutro. As subordinadas substantivas sempre se substitúen polo demostrativo neutro isto, ou iso, é igual. Cuáles son os nexos que introducen subordinadas substantivas? Na clase vimos unha oración que vos axudaría moito a acordarvos de todos eses nexos. Lembradea. Cales son entón os nexos? Son pronomes interrogativos, pronomes exclamativos, conxuncións, aquí destacamos o que e o se, e os infinitivos. Eses nexos teñen función? Sempre, algúns, todos, ben. Os interrogativos e os exclamativos sempre teñen función sintáctica. Como vimos en bastantes exemplos na clase, para saber a función sintáctica deste nexo, non de todas as subordinadas substantivas, senón destes nexos interrogativos e exclamativos, o que me funciona en moitos casos é sacar ese pronome interrogativo ou ese pronome exclamativo e pornos en lugar o demostrativo neutro iso. A función que teña iso vai ser a función que teña o nexo interrogativo e exclamativo. Veremos algún exemplo despois. Como conxuncións importantes dúas, a conxunción completiva que e se. Hai que indicar que son conxuncións completivas. É importante facelo porque unha conxunción como se ou incluso que poden aparecer noutros tipos de oracións. Por exemplo, o se, falar do se, pensar automáticamente nunha oración condicional. Entón, aquí é outro tipo de oración totalmente distinta, é unha subordinada substantiva. Entón, aquí o valor non é condicional, senón que é completivo, e hai que telo claro. Estes dous nexos completivos, que e se, nunca teñen función sintáctica. A súa función é, precisamente, ser nexo, unir. E despois tamén poden estar introducidas por un infinitivo, por unha forma a modo temporal. Un infinitivo que, como verbo, porque os infinitivos son verbos, vai ter unha función sintáctica. Cal a función sintáctica que teñen todos os verbos, que é ser predicado. Con distintos exemplos de subordinadas substantivas. Están todas delimitadas entre parénteses. Comezan cos nexos, con algúns dos nexos que xa vimos, e a función de todas elas é complemento directo, menos a última, que a comentarei despois. Recordade que as subordinadas substantivas poden desempeñar calquera función que poida desempeñar un substantivo, por iso se chaman substantivas. É dicir, que poderían ser un suxeito, un atributo, un complemento directo ou, como vedes no último caso, poderían ser un termo dunha frase preposicional. Fixádevos en confórmome con que me chames, confórmome con iso. A subordinada substantiva comeza co que, non coa preposición con. Aí o que teño é un caso de suplemento. Un suplemento que, como todos os suplementos,
é unha frase preposicional. Se unha frase preposicional vai ter un enlace e un termo. O enlace sería a preposición con. E o termo correspóndese coa subordinada substantiva. Confórmame con iso. É dicir, que ás veces as subordinadas substantivas non teñen por que ser unha función sintáctica das directas, enténdase como suxeito, complemento directo, atributo, senón que pode ser un termo nunha frase preposicional que a súa vez desempeña unha función sintáctica destas das principais, como lle chamo eu, que serían suxeito, CD, estas, vale? Nos demais casos sempre temos unha subordinada substantiva con función complemento directo, recordade que tamén podería ser suxeito ou atributo. Ben, cando teñamos o que e o se completivo, que son conxuncións, a función vai ser única e exclusivamente ser nexo. Díxome que viría ese que é nexo, preguntou se viría ese se é nexo. Cando teñamos un infinitivo introducindo a subordinada substantiva, como no terceiro exemplo, quere ver a televisión, quere iso, a función dese infinitivo, como é un verbo, vai ser predicado. Esa é a súa función, ser predicado da subordinada substantiva. A continuación temos varios exemplos de subordinadas introducidas por interrogativos. Recordade que os interrogativos e os exclamativos sempre teñen función sintáctica e non esquezades a pista que temos para acordarnos de cales son os interrogativos e os exclamativos. No primeiro exemplo temos preguntoume que tiña na casa. Vedes que é unha pregunta indirecta, non é unha pregunta directa. E nesa pregunta indirecta, a parte que tiña na casa, porque é un interrogativo, recordade que os interrogativos non se acentúan en galego, a non ser que sexa moi ambigua esa pregunta, que non se vexa clara, pero aí vese porque teño o verbo preguntar. Entón, nese caso, non acentuamos o que, porque se ve claramente que é unha pregunta indirecta. Como interrogativo que é, introduza a subordinada substantiva, que aquí cumpre a función de complemento directo, ese interrogativo sempre ten función. Interrogativos e exclamativos, lembrade que teñen función as subordinadas substantivas. E a función que ten ese que é ser complemento directo. Como sabemos a función? Bueno, pois metes un demostrativo no canto dese que, xa ves, iso tiña na casa. Que tiña na casa? Iso. Iso equivale a que? A esa cousa. Entón, complemento directo. No seguinte caso, preguntoume cal viña. Volvemos ter unha subordinada con función complemento directo. Preguntoume iso, vale? E despois, cal é a función do interrogativo cal? Pois se ti lle metes un demostrativo no canto de cal, que neste caso se refire a unha persoa, entón en vez de iso vou meter ese viña, pois ese sería suxeito, pois cal vai ser tamén suxeito como é o ese en ese viña. Despois temos outra oración onde metín tres interrogativos moi importantes. Preguntoume onde ía, preguntoume cando ía, preguntoume como ía. Ese onde, cando e como son interrogativos que, como todos os interrogativos, teñen a súa función sintáctica. En este caso, en onde, cando, como, a función sempre é complemento circunstancial de lugar, complemento circunstancial de tempo e complemento circunstancial de modo. Entón, ao ter estes non hai problema, sempre teñen esa función sintáctica. E o mesmo pasaría cos exclamativos.